Moitas grazas pola vosa presencia. Vamos a presentar hoxe os premios de investigación UME correspondentes á convocatoria do ano 2019. Van nos acompañar os autores dos traballos que foron premiados e un membro do xurado que vai a falar da calidade dos traballos que foron presentados. E tamén nos acompaña na mesa o concelleiro de Patrimonio, Toño, que é membro da asociación, que fará entrega do premio aos autores que reciben este galardón. Sin máis, xa lle vou a dar a presencia a Bernardo, pero antes quero mencionar, polo que a min respecta, que os traballos para os membros do xurado tiveron moita calidade e quero lle dar as gracias tamén aos participantes que non foron premiados, aos premiados e tamén a todos os membros do xurado que vou a nomear. Un dos membros do xurado é Bernardo Penabade, que me acompaña aquí á miña esquerda, que é licenciado en Filoloxía Galaico-Portuguesa, profesor de Lingua e Literatura Galega e foi presidente da Asociación Galega da Lingua. O outro membro do xurado que nos acompaña aquí no estrado é Esperanza Piñeiro San Miguel, que é catedrática de Instituto e licenciada en Xeografía e Historia. A outra membro do xurado é Silvia Blanco Agueira, doutora en Arquitectura e profesora da Universidade da Coruña. E os outros membros do xurado son Antonio Ferreiro Castro, que é concelleiro de Patrimonio no Concello das Pontes, e eu mesmo, que son licenciado en Xeografía e Historia e presidente da Asociación UME. Pois nada máis, gracias a todos, gracias aos participantes, gracias aos premiados por vir, moitos que veñen de lonxe e fixeron un esforzo por estar aquí hoxe con nós. E nada máis, doulle a palabra a Bernardo e que nos fale dos traballos que presentaron e como foi a labor do xurado. Moi boa tarde. Un gratísimo placer estar aquí, estar ademais na compañía de excelente bibliotecaria, estar na compañía de todos ustedes da miña querida amiga Lela Castelo Santavalla, que foi profesora aquí nas Pontes. Antes de máis nada, quero felicitar a Asociación UME, primeiro, pola organización do certame, segundo, pola publicación da revista, e o máis importante, por todo o traballo que desenvolve ao longo do ano. Tantos anos de trayectoria pois supoñen un exitazo das directivas e un exitazo tamén para todas aquelas persoas que están ao redor, porque sen masa social, obviamente, non poden funcionar ben as directivas. A felicitación é doble, porque UME foi o espello orientador en que se fixaron os impulsores da Asociación Terras do Ortegal. Digamos que viñeron aquí ao observatorio, observaron, puxeron en funcionamento, entón agora UME ten un doble éxito, un aquí no Berce originario, pero outro nas Terras do Ortegal, onde lles saíron uns discípulos moi aventaxados, poder estar ben satisfeitos de ter feito esa tutoría tan eficaz. Quero tamén dar as grazas a Silvia polo convite a participar no xurado. Foi francamente moi gratificante colaborar e foi unha honra compartir responsabilidade con ela, con Manuel Souto e con
esperanza, a quen non tiña o prazer de tratar, pero sigo desde logo a súa trayectoria hai ben anos, moi especialmente a través do seu interese pola serra faladora. Entón, cando ela comezou a mostrar en público, seguro que o resultado duns traballos moi anteriores, mas cando se están neses traballos debaixo do flexo, pois o público non chega a saber aínda da existencia deses traballos. Unha vez que se publicaron en libro, pois naturalmente para un da faladora encontrar a serra nos libros, nas lendas, nas páxinas, pois supón unha grande alegría. Moitas grazas. O cuarto premio de investigación tivo un grande éxito de convocatoria, un grandísimo éxito de convocatoria que despois matizarei, porque todo ten os seus pros e máis os seus contras. E iso, realmente, o éxito de convocatoria, pois é o que unha directiva necesita, porque de que serve facer viaxes, de que serve organizar actos, de que serve facer xestión económica se despois non hai participación. E isto, desde logo, que aquí non houve frustración, porque houve un éxito, como vou agora reiterar. Afortunadamente, non foi este o caso, unha polo número de participantes, que foi aceptable, porque houve moita diversidade. Estamos falando de traballos de arquitectura, de traballos de historia, de traballos de etnografía, de arqueoloxía, de socioloxía e de lingüística. Oi, son media dúcia de especialidades que están normal. Ainda máis, o 40% dos traballos, 40%, unha cifra boa, o 40% dos traballos teñen unha calidade lingüística excepcional. E alguén que, como no meu caso, que me teño dedicado á edición, e que coñezo o intríngulis das obras dos orixinais que se presentan para publicar, pois valoro moi especialmente, porque iso significa que estaban listos para editar e que prácticamente non era necesario tocarles a unha letra. Non é frecuente isto. Teño participado noutros certames e unha cousa é o premio, pero despois hai que facer a revisión deses orixinais ou, cando menos, facer unha proposta de modificacións. Reitero que no 40% destes traballos non é necesario tocarle unha letra, e isto aforra tempo e a hora da edición aforra dinheiro. É unha mostra de altura de nivel, porque felizmente hoxe a xente non se preocupa só de redactar, senón tamén de revisar, e iso é moi de agradecer. Chamoume a atención que, sendo unha convocatoria aberta aos dous idiomas, a distribución fose do 60% de concorrentes para o idioma galego e o 40% para o idioma castelán. É unha manifestación de sensatez, de madurez, de asentamento do código. E isto está tamén en consonancia coa calidade expresiva e co cuidado da revisión. Teño claro que esta convocatoria
serviu de ponte entre o ámbito local e a universidade. Varios traballos presentados ao premio foron antes exercicios académicos de licenciaturas ou de mestrados. A decisión de presentarse ao certame é boa, naturalmente, para os autores e autoras, máis para os seus docentes, porque lle dá sentido ao seu traballo, tamén para a propia universidade e tamén para a propia revista, porque lle dá altura á revista. Neste sentido, e agora matizo aquilo de que foi un exitazo de concorrencia, claro que sí, mas foi un exitazo de concorrencia tendo en conta o número de traballos que se presentan a este tipo de certames. E agora ven a segunda parte. Entón, que pero se lle pon aí? Eu, digamos que o pero que lle encontro é que hai que tirarlle das orellas a moitos mozos e mozas universitarios ou non que teñen traballos semellantes e que non se preocuparon por presentar. A ver, se se fai un traballo académico e ese traballo académico é valorado, está ben, por que falta despois para tomar unha decisión de concorrer? Que se perde? Non é un estímulo suficiente a contía do premio? Ou é que sobran os puntos da publicación? Ou vanse acordar de facer currículo o día antes dunha oposición ou dunha entrevista de traballo? A universidade ensina e reforza os mecanismos de investigación, mas as habilidades sociais teñen que partir dun mesmo. Noutras palabras, hai que preocuparse por abrir portas e este certame é unha porta importante para facer currículo. E se tedes parentes ou amigos nestas circunstancias, dicídelle que vai haber máis convocatorias e que as teñan en conta e que non estamos en tempos de ter que ir buscar a xente polas casas. Hai que ter sangue e hai que ter decisión. Unha vez que vimos os traballos, estivemos tranquilos porque 4 deles merecían sobradamente o primeiro premio. Digo ainda máis por se nos acompaña nalgúna persoa que teña feito un traballo e que non resultou gañador. Hai algún traballo que non foi gañador, que é unha dignísima publicación en libro, en editorial comercial ou en autoedición. Se o autopublica, eu sinceramente penso que non vai perder dinheiro. Por qué? Porque responde a unha demanda social. E iso é reconfortante para quen o fixo, pero é reconfortante para quen convoca o premio e é moi reconfortante para quen o xulgou, porque ratifica que é un dignísimo premio. A maior parte dos ensaios presentados teñen uns amplos contidos, están ben estruturados, están redactados con prosa moi fluida e con vocabulario moi rico e están moi ben documentados, tanto no referente á localización da información como á interpretación. E iso é o fundamental. O resto son pequenas miudezas. Disculpen que me estendese, mas entramos no punto culminante. Estou impaciente por saber por que Rafael e Conchi escolleron As Pontes, Betanzos,
Santiago e Monforte como ámbito de investigación. E, sobre todo, por que as Pontes? Non os trato, non sei se son de aquí, non sei se son de outro sitio. A mí encantoume o seu relato, pois oxalá un dos dous sexa de por aquí, nos dé esa alegría. Senón, moitas grazas, se non son de por aquí, moitas grazas por esa diferencia que tiveron. E tamén por saber se efectivamente lemos na prensa cando se publicou o premio que estaban a punto de presentar as súas teses de doutoramento, pois a mí particularmente gustaríame saber se xa chegou o momento e máis como foi. En calquera caso, pídolles que transmitan o noso agradecemento ao grupo Instagram polo traballo que leva feito para o público coñecemento da historia contemporánea. E impaciente tamén por coñecer a motivación de Fran e máis Ruxandra para elaborar esta delicia ensaística que nos leva ao Caribe sen sair da nosa terra. Por que a emigración pontesa e como se fixo esa documentación urbanística, esa documentación da urbe cubana. O traballo foi feito en Cuba repescado oportunamente para presentar aquí, ou é un traballo feito aquí e botouse mao de persoas en Cuba para que mandasen documentos. Pois encantaríame que nos comentasen algo diso, que nos pode ser moi útil para ler o traballo cando apareza na revista. En fin, chegou o momento de resolvermos os enigmas. Moitos parabéns aos premiados e moitos parabéns a todos os que presentaron traballos, porque merecen desde logo o noso sonoro aplauso e o noso agradecimento, porque as asociacións que necesitan é iso, participación e da boa. Bueno, pois a continuación imos entregar os premios por orden decrecente. Primeiro vamos a entregar o Accessit, que resultou gañador do Accessit Miriam Fernández Otero polo seu traballo O campaniforme de Veiga de Vilavella, unha ollada dende a arqueoloxía experimental. Pidolle a Miriam que se levante para recibilo e vai a entregarlle un vaso campaniforme ao concelleiro Antonio Castro. Hola, benvidos unha vez máis a colaborar con nosotros. Somos unha sociedade pequena, o único que pretendemos é contar todo o que cuidamos do anterior, o actual, e agradecese moito nestas sociedades pequenas ese favor de vir falar xente porque nos dá ánimo. Eu agradezo aos compañeiros de UMI que me tratan con moito mimo, agradezo ao Concello e á Diputación, porque nestes casos, para editar os libros tamén nos fai falta a colaboración deles. E como eu son máis, pido a Fina, Marisol e Toni do Concello que suban aquí para entregar premios tamén. Sí, hombre. Toni, ven. Veña, que le vamos a dar un aplauso para que se anime. Non só entregamos a reproducción do campaniforme, tamén hai un premio metálico, a ver se pensades que só lle damos este premio. Venga, enhoraboa.
Pois a continuación Miriam nos vai a falar un pouco da motivación que tivo para facer este traballo e presentarse ao premio. Boas tardes a todos. Non sei se me escoita ben. A miña intervención vai ser un pouquinho cortilla, que como un pouquinho catalana. Entón, quería, felicitar aos meus compañeros que se traballo que me presentaron. Dar as gracias á Asociación de Estudos Históricos e Ciencias Sociais UME por convocar este premio de investigación na súa cuarta edición. Unha oportunidade bastante interesante para historiadores e historiadores, pero tamén para todos aqueles amantes do patrimonio, de aportar o noso grano da area para o coñecemento deste concello, do Concello das Pontes e da súa comarca. Darlle tamén, grazas e reconhecemento, además pola súa intensa labor a prol do este coñecemento científico e histórico das Pontes desde o ano 2003, unha larga trayectoria xa. Sentíndome por isto afortunada de que o meu traballo lles agradase e lles parecese merecente este acceso. Tamén dar gracias ao Concello das Pontes por apoiar iniciativas e premios de investigación como o que para hoxe nos reunimos, pois o cuidado da nosa historia e do noso patrimonio debe estar a orde do día. Se queremos manter e coñecer a riqueza cultural da nosa terra. No meu caso, presentei para este premio un estudio sobre a cerámica campaniforme, centrándome naqueles vasos que o doutor Ferrolán Santiago de la Iglesia atopou en Villavella, nas Pontes, uns vasos, aquí como un exemplo do máis mal, o que se conserva, que despertaron quentude en min desde a primeira vez que os vi nas vitrinas da Facultade de Xeografía e Historia, lugar onde están en depósito dende o finamento do doutor. Lles vou contar moi por menos o que escribí, prefiro que o lean e non se me a súa opinión, pero un pouquinho é o estudio bibliográfico do que son estes vasos, todos os datos que se foron recopilando sobre eles, a historia do descubrimento, as excavacións, así como, como forma introductoria tamén falei un pouco no fenómeno campaniforme, a súa localización xeográfica, as investigacións e os datos máis recentes que temos sobre este fenómeno, como non te decía, sobre o campaniforme nas Pontes e o caso concreto de Villavella. Despois, quizáis, que o punto un poquinho máis forte do traballo que é xa centrándome sobre na arqueoloxía experimental, que é unha disciplina de estudio relativamente recente, que é unha ciencia auxiliar a historia da arqueoloxía que, mediante a experimentación, nos permite ter unha información máis minuciosa sobre distintos procesos e elementos, axudando a fincar hipótesis e moitos estudios sobre restos arqueolóxicos que nos podemos atopar. Neste caso, o que fixen foi a reproducción, como se entende que sería destes vasos atopados aquí en Villavella, un poquinho, tendo en conta o estudo da peza, como sería o oficio, os materiais que se empregaron, as técnicas decorativas, un poquinho de documentación gráfica que fui facendo. Por exemplo, aquí a decoración pardial, que é a decoración destes vasos de Villavella. Sobre todo, o que quixen centrar tamén neste estudo, por exemplo, aquí foi a cosión do vaso no forno primitivo de Chan, utilizar o que é a arqueoloxía experimental
para un pouco tamén divulgar o coñecemento. Eu creo que moitas veces os historiadores pecamos un pouquinho de traballos moi científicos, moi, non conozco palabras raras, como digo eu, entonces que tamén é importante un pouco divulgar todo este coñecemento de unha forma atractiva. E quizás, tendo en conta esta ciencia auxiliar, como pode ser a arqueoloxía experimental, pois podemos achegar un pouquinho máis a historia á xente, coñecer en concreto como se facían pois elementos como pode ser a cerámica ou calquera produción. E que, bueno, pode ser moi interesante eso, tanto para seguir investigando como para refutar hipótesis que ao mellor non se poden certificar ben hasta que se proba e se consigue saber que realmente o estudio teórico pues, está ben fundamentado. Basicamente, un poquinho no que falo no meu traballo. Nada máis, non sei que lles guste e moitas gracias. Moitas gracias. A continuación, imos entregar o segundo premio, do que son merecedores Fran Manuel Díaz e Ruxandra Guillama, polo seu traballo titulado Novos aportes ás migracións pontesas a Cuba, asociacionismo e variacións residenciais. Gracias por recibir o premio. Estamos realmente agradecidos y emocionados de tener esta oportunidad. Bueno, también unas palabras para la directora de tesis que nos encuentra aquí hoy, Pilar Cajeao, por motivos personales, pero que tiene una alta implicación en nuestro desenvolvimiento profesional y académico. Entonces, más centrados en nuestro trabajo, os lo voy a presentar de una forma resumida. Bueno, como podéis leer, es un trabajo que versa sobre las migraciones. Es un tema que no solo nos interesa académicamente, sino que es una trayectoria vital. En mí se nota menos, en Ruxandra se nota enseguida en cuanto lo escuchéis hablar. Ambos somos descendientes de gallegos, nacidos en Cuba, criados allí y muy contentos de estar aquí defendiendo este trabajo. Más Bueno, el tema de las migraciones, evidentemente, es un tema muy presente en la historiografía gallega, por razones obvias, por la masa poblacional que se movió durante todo el siglo finales del XIX y principios del XX, pero también por la importancia de la repercusión de dichos movimientos migratorios en términos de remesas que sirvieron para construir en los territorios de procedencia, como es el caso de Aspontes, escuelas, hospitales y en general todo tipo de infraestructuras que sirvieron para desarrollar centros rurales o urbanos en verdaderos centros exportadores de cultura. En el caso de Aspontes, bueno, tuvimos la suerte de encontrarnos el trabajo de Manuel Soto, aquí presente, sobre
la Sociedad de Naturales de Aspontes y la influencia de esa sociedad que se creó en Cuba en el desarrollo de esta comarca. Bueno, en nuestro trabajo tenemos muy presente la noción de identidad, de pertenencia y cómo se construye, es decir, cómo se forma esa sensación de pertenecer o no pertenecer a un sitio, cómo se transmite la cultura y cómo se mantiene. Y eso está intrínsecamente ligado a lo que estamos haciendo aquí esta noche, un acto público en el que estamos transmitiendo no solo saber, sino cohesión identitaria. En ese sentido, el asociacionismo y la movilidad o los patrones residenciales son términos que están íntimamente ligados, porque no solo el lugar que se habita es importante, sino la forma en la que se habita y las relaciones que se establecen entre las personas que lo habitan, por ejemplo, en forma de asociaciones, como es el caso también de UME. Solo por mencionar algunos datos que nos parecen muy relevantes en relación con la inmigración en Cuba. Bueno, pues mencionar que el Centro Gallego, uno de los edificios más emblemáticos de La Habana, sirvió durante muchos años como un nexo entre estas tierras y aquellas, proponiendo no solo actividades, sino todo un entramado de mediación entre dos culturas totalmente distintas. Y como curiosidad, siempre me gusta mencionar el hecho de que símbolos patrios gallegos muy importantes, como son la Real Academia Gallega de la Lengua, vieron su germen en la capital cubana, con esta asociación iniciadora y protectora de la Real Academia Gallega, pero sobre todo el himno, Los Pinos, que todos conocemos aquí, fue interpretado por primera vez y de forma oficial en la capital cubana. Esto me parece un dato muy revelador con respecto al nexo identitario indudable que existe entre ambas tierras. Entonces, a continuación, cedo la palabra a mi compañera Alexandra, que os va a contar esas pautas residenciales y esa conformación de identidad de los monteses en La Habana. Bueno, buenas noches a todos. Ante todo, bueno, agradecerles que nos acompañen hoy aquí y, como ya decía mi compañero, también agradecer a la asociación por este premio, por esta oportunidad y por su trabajo que mantiene tan viva la historia y especialmente la historia local. Ahora yo lo que quiero es un poco que contarles cómo hicimos el trabajo que utilizamos, que bueno, como ya decía Fran, un poco que nuestra inclinación hacia estos temas es que nos tocan muy de cerca. Somos los dos descendientes de gallegos, nuestros abuelos a inicios del siglo XX hicieron un poco este relato que contamos aquí de los conteses, lo hicieron también nuestros abuelos gallegos y hoy lo hacemos nosotros en sentido inverso. Entonces es un tema muy cercano. Las fuentes que utilizamos se encuentran en Galicia, donde estos temas se han desarrollado muchísimo, se han investigado con anterioridad, pero nos percatamos de que precisamente está la riqueza y los trabajos que se han hecho sobre Aspontes, que había todavía muchos materiales que no se habían trabajado, que no se habían llevado a investigaciones y que, o sea, teníamos una oportunidad y una puerta ahí abierta sobre un tema que nos interesaba. Precisamente en la Universidad de Santiago hay un archivo muy rico de fuentes orales
donde hay muchísimas entrevistas realizadas en los años 90 a los conteses que emigraron a La Habana, algunas de ellas hechas precisamente por Manuel, y están allí en el archivo de historia oral y no se habían trabajado. Están también estos libros de la sociedad que ahora les voy a contar, y por otro lado, en el archivo de migraciones de Galicia hay muchísima documentación que está todavía sin explorar. Y entonces nada, la aprovechamos teniendo en cuenta los sentimientos que nos unen al tema, el interés que despierta en nosotros y la posibilidad de contar como historiadores con tantas fuentes diversas que permiten siempre complementar el trabajo. Pues vimos aquí una gran oportunidad y por fortuna aquí estamos compartiendo el resultado con ustedes. Ahora, para decirles, comentarles cómo fue que hicimos el trabajo. Pues bien, aquí están la sociedad, los libros de los registros de socios naturales de los puentes de García Rodríguez. Al contar con los libros, como ven, son los originales, pues entonces nos dimos a la tarea de tratar de definir en qué lugares específicamente habían residido los conteses cuando llegaban a La Habana. Aquí teníamos los nombres completos de ellos y la calle en la que habían vivido. A la hora, bueno, cuando iniciamos el trabajo, tuvimos una tormenta de ideas, cómo dividirlo, nuestros intereses y después concluir según íbamos trabajando de conjunto. Y como Fran llegó a España cuando era más pequeño y yo vine hace menos tiempo, pues se suponía que me iba a ser más fácil identificar las direcciones. Y entonces así, en esa primera etapa, nos dividimos y empecé a trabajar con los libros. Pero resulta que después tuve que consultar a Fran y me di cuenta que la vivencia y la experiencia de vida estaba traicionando a la historiadora y que cuando había hecho una parte del trabajo, resulta que me estaba guiando por mi experiencia y por las calles y por los barrios de La Habana de hoy y había perdido de vista en la emoción que estábamos hablando de La Habana de inicios del siglo XX, porque nosotros limitamos el trabajo a la primera oleada migratoria, que es de finales del siglo XIX a 1930. Entonces, después de haber hecho una parte ya de los libros, de haber trabajado, de contabilizar, tuve que darle todo hacia atrás y ubicarme históricamente. Ahí me traicionó el subconsciente y la emoción del tema. Entonces buscamos en los censos que hay sobre La Habana de aquella época. En los libros estadísticos de La Habana aparecen los censos y entonces, como no existían exactamente todos los años que a nosotros nos interesaban, tratamos de buscar los que eran más cercanos a nuestra época de estudio, de ahí que escogiéramos La Habana de 1907, 1919 y 1931. Y como vemos en estos años, pues La Habana de inicios del siglo XX no tiene nada que ver con La Habana de hoy, porque era una ciudad con municipios totalmente diferentes a como es hoy. Entonces ahí dijimos, bueno, hay que cambiar esa idea inicial. Por ello, en vez de trabajar en base a los municipios, que fue el primer acercamiento en esa lluvia de ideas inicial, empezamos a trabajar a partir de los barrios. Y entonces, teniendo en cuenta los libros que le enseñaba al inicio, creamos estas tablas que dividen a la situación de los conteses según el barrio que ocuparon, porque todos se ubicaron específicamente dentro de La Habana, dentro de esa provincia. En aquel momento Cuba solo tenía 6 provincias, ahora tiene 15, entonces todos se ubicaron fundamentalmente en la provincia Habana, pero dentro de la provincia en el municipio del mismo nombre, en el municipio Habana. Y entonces ahí empezamos a buscar por las calles los barrios. Y claro, los barrios tampoco llevan el mismo nombre que llevan hoy en todos los casos.
Y entonces decidimos, bueno, La Habana de Extramuros sería la Habana más antigua, o sea, La Habana de Extramuros sería la Habana que está después de las murallas y que fue la continuidad de la Habana más antigua, que sería la Habana colonial. Así regla que sí era un municipio específico, pero decidimos incluirlo porque era donde estaba Triscornia, que era donde llegaban todos los emigrantes, y muchas de las fuentes orales y de las entrevistas de los condeses de alguna manera mencionaban que conocían el municipio de Regla porque sabían, por supuesto, de la existencia de este lugar donde tenían que ir los emigrados cuando llegaban a la ciudad. El Vedado, que el Vedado hoy sería un barrio privilegiado dentro de La Habana, pero que a inicios del siglo XX nacía. Precisamente no era el centro como puede ser, como se identifica a lo mejor hoy. Y entonces así, a partir de los barrios, fuimos ubicando uno por uno, haciendo listados y demás, de la cantidad, teniendo en cuenta el año, la cantidad de conteses. Escogimos 1912 porque es cuando se crea la Asociación de Conteses en La Habana. Después estuvimos trabajando en 1919 para tener una diferenciación y poder marcar en el tiempo si hay variación entre los residentes o no. 1926 que nos llamó la atención porque hay una bajada de los residentes conteses en La Habana, y cerramos con 1930 porque un poco que cierra ese ciclo migratorio, esa primera oleada migratoria de los gallegos hacia las Américas. Entonces de ahí, después de tener un poco ubicados los barrios en que se asentaron los conteses, no cabía duda de que se centraron fundamentalmente en La Habana de Extramuros y La Habana colonial. La Habana colonial, o La Habana de Intramuros, como también le podemos llamar, pues es precisamente esa Habana que fundaron los españoles cuando llegaron. Y entonces la villa de San Cristóbal, que está, como vemos, la catedral de estilo barroca, que todavía ocupa importancia dentro de la ciudad, la plaza de San Francisco, la lonja del comercio, donde se movía la vida en los primeros años. Pero ya a finales del siglo XIX era insuficiente el espacio de esa Habana de Intramuros por todo el desarrollo que se venía gestando en esa urbe. Y entonces esto que ven aquí es la muralla, la antigua muralla que protegía la ciudad, y eso sería un trozo de lo que queda hoy. Y ya desde 1863 esa muralla pues se fue abriendo, se fue derribando para entonces crear lo que sería la Habana de Extramuros. Una Habana más desarrollada, más moderna, donde se fueron haciendo grandes avenidas, y es precisamente en esta zona donde se van a asentar los conteses que llegaban a la ciudad. Por ejemplo, vemos aquí las grandes aceras, los grandes portales, todo eran lugares llenos de comercio. En este caso la que está a colores es el Cerro, con una calzada, que fue un barrio que surgió después de La Habana de Extramuros, desde finales del siglo XIX, y que se comunicaba muy bien, todas estas arterias iban a parar a la Habana colonial o a esa Habana de Extramuros. Este edificio, uno de los edificios más altos que se divisa, es una tienda que también que se inauguró en inicios en el siglo XX cubano de La Habana, que se llamaba El Encanto. Esa tienda la fundó un asturiano emigrante y fue toda una novedad en su momento por las técnicas de venta que utilizó, por los escaparates que ponía, por el modo en que interactuaba con el público, que a lo mejor es a lo que estamos acostumbrados hoy, pero en aquella época fue totalmente novedoso. Y entonces imagínense que era una novedad en toda América, una tienda como El Encanto. Uno de los fundadores del Encanto fue después fue fundador del Corte Inglés. Entonces, todo el que tuviera dinero y se preciara en La Habana de querer tener un poco de estatus, por supuesto que iba a ir a esta tienda del Encanto. Y es precisamente
Aquí, por ejemplo, vemos la zona del Vedado que estaba surgiendo. Si ven, estaba toda La Habana, esta zona estaba llena de teatros, de cine, estaban las líneas del tranvía y el emblemático centro gallego del que nos hablaba Fran, que también es en esta Habana de Extramuros. Entonces, es precisamente en estos lugares donde los ponteses se asentaron, donde se incorporaron a la vida de la ciudad, rompieron con las tradiciones, me refiero a que rompieron con, o sea, venían de una ciudad de lo rural y fueron a una ciudad y se establecieron en los lugares más desarrollados de esa ciudad. Y en esa ciudad o en los alrededores empezaron a hacer que funcionaran sus negocios de la joyería, las carnicerías, la bodega que es tan típica en La Habana todavía hoy y que viene precisamente de los gallegos y de los ponteses que se establecieron allí. Entonces, en las entrevistas, en todas las entrevistas que leímos, por ejemplo, hay una que la recuerdo especialmente porque eran 14 hermanos ponteses y los 14 hermanos emigraron a La Habana. Empezaron por sus hermanos mayores y así se fueron estableciendo cada uno de ellos en esta zona precisamente, que era la más poblada, la más llena de comercio y que hacían que ellos aprovechaban, aunque no tenían los grandes comercios, sino más bien negocios pequeños, pero te dicen en las entrevistas después que salían del cine, pues a todo el mundo le apetecía un refresco, tomarse un batido y entonces evidentemente estaban situados en los barrios más concurridos. Estas historias de los ponteses, que también son las historias de nuestros abuelos, pues están llenas de sacrificio, de muchísimo trabajo. En las entrevistas, una de las que separé, pues habla de que se levantaban a las 4 de la mañana y no paraban hasta las 9 de la noche después de hacer tantísimas tareas. Y en otra nos cuenta que los cubanos y los españoles podemos decir que éramos uno, porque el que no tenía el pariente, el hermano o el abuelo o lo que sea, era de aquí, indiscutiblemente había muy buena relación. En ese caso, uno no era tan extranjero al llegar allí. Y bueno, un poco que esa es también la historia de Fran y mía, que como hay tantos gallegos que fueron a La Habana, pues uno no es tan extranjero al llegar aquí, y fue eso un poco la motivación que sentimos al inclinarlos por este tema. Muchas gracias. Muchas gracias. A continuación, imos facer a entrega do primeiro premio do que son merecedores Rafael García e Conchi López polo seu traballo titulado A violencia no golpe na retagarda galega, o Concello das Pontes, 1936-1939. Non só pola concesión do premio, senón porque nos demostra que este tipo de estudos centrados no golpe de Estado, na violencia, na ditadura, etc., teñen boa acollida, despertan o interese de moita xente e seguen a estar presentes no debate público. De feito, ainda nos nosos días, vemos como cuestións como cambios no orden das rúas seguen a ser de actualidade, ou como o debate sobre a sumación de Franco do Valle dos Caídos foi un debate moi recente, parte do noso día a día, ou do mesmo xeito, cuestións como a do Pazo de Meirás ou a devolución das famosas estatuas ao Concello de Santiago son recurrentes nas novas dos xornais informativos.
Neste contexto, a figura do historiador non sempre se lle dá o valor que debería, e por iso para os investigadores que traballamos a diario con estas cuestións nos resulta moi agradable ver que o noso traballo segue a ser demandado e que sobre todo segue a ser valorado. Ademais, para nós, que somos investigadores en etapa de tese aínda, un recoñecemento como este pois fai nos ver que os nosos avances son ben valorados e nos anima a seguir traballando na mesma dirección. Conchi e eu vimos traballando esta temática xa dende hai anos. A mí, por exemplo, pois a redacción do traballo colleume en Madrid, consultando unha serie de documentación en arquivos. Casi sempre traballamos dende o punto de vista do local, dende o enfoque micro. Facémoslo así porque consideramos que, fronte a outros traballos de carácter máis xeral, é nesas capas de investigación onde se poden atopar todos os matices que enriquecen e completan o estudio histórico. É algo que se ve neste mesmo traballo cando falamos da continuidade do goberno local durante casi toda a República, da organización das milicias despois do golpe de Estado ou dos expedientes que se foron abrindo con posterioridade. Toda a gran variedade de situacións que se deron despois do 18 de xullo de 1936 só se poden apreciar cando se atende os estudios locais. É certo que os traballos xerais son necesarios, pero sempre nos pareceu que o estudio local é tanto ou máis importante que estes. Porque, ademais, estudiar o local é outra forma de cuestionar afirmacións xerais que en moitas ocasións non son todo preciosos que deberían e que necesitan máis matices dos que pensamos. Nós, que traballamos moito sobre o golpe de Estado e sobre a violencia posterior, coñecemos isto de primeira mão. Pero tamén coñecemos que con frecuencia se fan afirmacións sobre este período que non son de todo correctas. Por iso, nos gustaría aproveitar esta ocasión para poñer en valor este tipo de estudios e iniciativas, nas que afondar no estudio do local significa afondar no estudio do xeral, facendo máis completo e máis preciso. A nós, neste caso, a posibilidade de traballar co Concello das Pontes chegounos un pouco por casualidade, porque a información da convocatoria nos chegou entre moita outra que nos chega a través do correo do grupo de investigación ao que pertencemos, o grupo Istanga, aquí da Universidade de Santiago, e tamén por iso, ainda que hoxe non pude estar aquí finalmente, gustaríanos dar gracias a Gustavo Herbella, que é o xestor do grupo, que foi, entre outras, unha das persoas que nos animou en boa medida a levar a cabo o traballo. Conchi e eu, para as nosas teses, traballamos outros concellos. Eu traballo con Santiago de Compostela, ela traballa con Monforte, con Bueu e con Betanzos, pero cando coñecimos a convocatoria, decidimos un pouco ampliar as nosas miras, traballar un espazo menos coñecido para nós, e de paso, pois, ver que acollida tiña o noso traballo. Buscábamos aplicar o noso método de traballo, en definitiva, a outro punto de Galicia, sobre o que nos ainda non traballáramos, e ver como as nosas análises se aplicaban a outros lugares, e ver tamén cales eran os resultados. Era unha forma de poder estudiar un lugar que coñecíamos menos, que estaba menos traballado que outros puntos de Galicia, pero ademais o feito un pouco de sair do mundo da universidade, do ámbito máis estritamente académico, e de ver que recepción podía ter o noso estudio en outros contextos. A nosa valoración de experiencia neste punto, por suposto, non pode ser máis positiva. Como xa dicía, a concesión dun premio así, un gran incentivo para nós, pois nos fai ver que estamos no bo camiño no noso ámbito de estudio. Xa antes de cederlle a palabra a Conchi, gustaríame poñer en valor o noso traballo dende outro punto de vista. Este é que neste texto está moi presente non só a bibliografía, senón tamén as fontes primarias. Entregamos documentación moi variada, dende a causa militar que se instruiu para as Pontes, que se atopa guardada no arquivo militar de Ferrol, pasando por documentación do goberno civil, arquivada no arquivo do Reino de Galicia, ata as actas dos plenos do Concello, que están disponibles online neste sitio web que se chama Galiciano. A este respecto tamén queremos valorar a labor dos arquiveiros e de arquiveiras que nos reciben, cos que polo xeral temos boa experiencia, e valoramos que sexan arquivos públicos e facilmente accesibles para absolutamente calquera. Hai un tempo foi moi soada, por exemplo, a nova de que se estaban a pechar os arquivos militares, e era algo totalmente falso. A documentación das cousas militares que nos empregamos normalmente é pública e accesible a absolutamente calquera, xa que nos vemos a consultamos e empregamos cada día. Non fai falta ser investigador, nin estar asociado á universidade, nin nada polo estilo. Calquera pode ter acceso a ela, pode pedir permiso para ver calquera causa que este arquivo militar de Ferrol, se lle concede o seu permiso e pode ir ali a visitar cando se xa preciso. Ainda así, nós tamén lle damos moita importancia a outro tipo de fontes, como a fonte oral, a través das entrevistas. En este respecto temos a sorte de poder contar con un repositorio que xa mencionaron aquí os compañeiros,
de entrevistas a través do que agora é o portal online Terra e Memoria, no que están arquivadas centos de entrevistas de proxectos anteriores, como son as entrevistas de Historia, as entrevistas de Estamérica, ou as do proxecto Nomes e Voces, que quizá é máis coñecido para o público non asociado á universidade. É outra base que é pública, de acceso directo e inmediato a través de web. Creo que é importante señalar o valor que ten poder contar con unha ofertamento como esta de traballo deste estilo. O mesmo ocorre, por exemplo, con este portal que viña mencionando, co portal Galiciana, donde nós, por exemplo, consultamos as actas dos plenos do Concello, que temos a sorte de que están ali digitalizadas para este período polo menos, e donde tamén se pode consultar prensa moi diversa, que tamén se empregou para este traballo. Xa finalmente, gustaríame salientar tamén un fondo fotográfico daquelas pontes, tamén moi presente no noso traballo, e que contén unha gran cantidade de fotografías moi ilustrativas e accesibles ao instante. A fonte fotográfica, personalmente, a min me parece especialmente útil. Tamén me parece de justicia mencionar aquí este proxecto daquela que nos axudou moito para o traballo. Xa para rematar, só quero volver a salientar a importancia de que existan iniciativas que poñen en valor o traballo dos historiadores, que non sempre todo valorado que deberían. Nos a diario podemos ver como especialistas de moitas ramas son consultados para moi diversas cuestións, ao mesmo tempo, como os historiadores somos con máis frecuencia da debida, desplazados de debates ou de círculos de opinión e mesmo sustituídos por outro tipo de disciplinas cando o noso asesoramento tamén é moi necesario. Por iso destaco, unha vez máis, iniciativas como esta, nas que se nos dá a posibilidade de poñer en valor o estudio histórico e a figura do historiador. Xa pola miña parte nada máis, só reiterar o meu agradecemento polo premio, felicitar tamén aos compañeros que resultaron premiados tamén, ceder a palabra a miña compañeira Conchi, nada máis. Moitas gracias. Espero que me escoitedes ben porque tendo a falar baixinho e ainda por riba poñome moi nerviosa, así que espero facilitarvos un pouco esta tarefa. En primeiro lugar, gustaríame sumar os agradecementos que xa dixo o meu compañeiro Rafa e tamén felicitar aos nosos compañeros que seguramente todos eran merecedores deste premio. Para nós foi unha auténtica sorpresa gañar e supón unha grandísima honra e un auténtico placer tamén o feito de poder estar aquí hoxe con vos nas Pontes e na vosa compañía. Quixera comenzar recalcando que un dos aspectos polo que nos emociona especialmente recibir este premio é pola oportunidade que nos brinda para conectar a academia coa sociedade. Tratarei de explicarme mellor para que entendades. A veces, a produción científica e a actividade investigadora adoita quedarse pechada nas 4 paredes da universidade. A evolución, os avances e os froitos das nosas investigacións e do noso traballo só se difunden frecuentemente en seminarios ou congresos de especialistas do tema. E pouco calado teñen todos estes debates e diálogos na sociedade ou nas aulas, por exemplo, de educación primaria e secundaria. Para nós é moi importante cambiar este status, tal e como comentaba ao principio Bernardo, non? E parece-nos superimportante tratar de establecer fíos conductores, artellar cambios comunicativos entre todas as institucións sociais. Creemos que é necesario a difusión do coñecemento para que se manteña vivo e tamén para que penetre en todas as capas da sociedade. Nas ciencias sociais esta cuestión é fundamental, al menos para nós. E aínda máis se cabe no traballo como que presentamos. A nosa investigación nútrese en gran medida do estudo das trayectorias individuais, non tanto a título persoal, dos nomes propios, pero si en relación aos comportamentos e as actitudes que os membros dunha comunidade adoptaron segundo o rol que mantiñan nas distintas esferas, tanto públicas como privadas, a partir de xullo de 1936. Polo tanto, os traballos de investigacións como o noso, construídos coas voces e coas experiencias, precisamente dunha comunidade, creemos que poden e deben repercutir na mesma sociedade da que nace e da que emerxen as nosas fontes históricas. Polo tanto, entendemos que a relación entre o historiador e a sociedade debe ser bidireccional, de ida e volta. Isto facilitará nun futuro a formación de cidadáns libres e conscientes e con gran capacidade crítica para exercer os seus dereitos e tamén os seus deberes. Esta visión concorda co espírito co que nace a revista UME, por alá do ano 2003, en aras de fomentar o coñecemento e difundir a nosa riqueza histórica para promover a cultura da comarca. Polo tanto, sentímonos moi cómodos, orgullosos e agradecidos de que o noso traballo tivese tal acollida nesta asociación tan preocupada polo patrimonio local.
continuar, e como descoñecemos de todos os asistentes, pois tiveron a oportunidade de ler o traballo, gustaríamos ofrecervos unhas pequenas pinceladas sobre as ideas e conclusións máis importantes. O texto márcase dentro da historia contemporánea do século XX de España, incluso con pequenos rasgos da nosa historia máis recente e o tratamento actual do noso pasado, a veces chamado incómodo. Como comentou Rafa anteriormente, a perspectiva micro do noso traballo permite sacar a luz, gracias aos matices que ofrece as Pontes, as dinámicas de execución do golpe de Estado de 1936 e os mecanismos de implantación da violencia para acadar o seu obxectivo, que foi o poder. É un traballo, polo tanto, centrado no sucedido no Concello, pero coa intención de conectar o suceso histórico local co xeral, co golpe, ca guerra, ca retagarra e ca posterior ditadura que sufriu todo o Estado español. Nas primeiras páxinas fixemos un breve recorrido polos precedentes ao longo da política republicana local, como figuras clave dunha rede clientelar agrario-republicana, que se perpetuou no poder do Concello ata xulio de 1936, destacaron dúas figuras, José Vilaboi e Marcial de Inspita. Os expedientes do Concello depositados no Arquivo de Galicia, do Reino de Galicia, permitirnos acceder ao tipo de relación que os poderes locais nas Pontes tiñan coas autoridades provinciais. Non obstante, un mes antes do golpe de Estado, quebras a cúpula da rede piramidal que sostiña os agrarios locais e dase unha nova rearticulación do poder en base á izquierda republicana. Pouco duraría no poder da corporación, porque tras o 18 de xullo, novos sectores pasan a cobrar importancia no control da esfera pública e tamén privada. Francisco Adalí, que era designado en Ferrol como delegado militar, chegou ás Pontes para facerse co control e formar unha milicia armada, con veciños do propio Concello. O poder local inundouse de individuos nomeados polo gobernador da provincia, unhas determinadas características moi diferentes ás anteriores. Gozar da confianza das autoridades que xestionan a orde pública, carecer dun pasado político de esquerda, ou incluso mellor, de carecer de antecedentes políticos, ter boa conducta e ser afecto aos golpistas. Non obstante, casos como de Narciso Campo, Fernando Fernández Freire ou José Durán amosan onde están os límites nos comportamentos con respecto ás actuacións esperadas polas autoridades militares. Neste clima, a vida cotiá, os espazos de socialización, as pautas de lecer e incluso as pautas do sono mudaron como parte dunha estrategia violenta que buscaba controlar a poboación. Posteriormente detivémonos na formoloxía da violencia no propio Concello, dende unha perspectiva que entendía o concepto de víctima dunha forma bastante ampla, que tamén raya a colaboración e importancia dos perpetradores no relato de 1936. A través da posta en común de diferentes fontes, recompilamos as vítimas do Concello que durante a guerra pasaron por unha situación de depuración, procesamento, destitución ou incluso persoas que foron paseadas. Achamos un total de 16, unha cifra, por suposto, a vez aberta a calquera novo dato que poida aparecer e que complete dita investigación. Sabemos son uns números que poden parecer relativamente baixos en comparación coas víctimas xerais manexadas a partir do proxecto Nomes e Voces. A intensidade coa que a violencia golpista azotou as Pontes mostra todo o contrario. Un caso moi representativo foi o da familia Ramos Ferreiro, moi estudiada por Sergio Guerra Vilaboi. En xeral, a través do estudo do Concello das Pontes, observouse un uso da violencia por parte dos golpistas intencionado e orientado cara a uns fins concretos. Un deles, alcanzar esa dubidosa apariencia de control, tranquilidade e normalidade fronte do seu éxito, palabras que podemos ver na prensa da época. A análise da trayectoria vital das persoas que tiveron cargos relevantes durante a guerra deixou entrever as controversias que pode implicar o uso de etiquetas estritas e a necesidade de incorporar múltiples matices entre os extremos de vítima e perpetrador. O feito de ir ao caso, ao concreto, ao detalle, como foi no caso da análise da causa militar instruída con motivo do crime das Barosas, ofrece información que baixo unha mirada xeral pasaría desapercibida. Por exemplo, as distintas estrategias adoptadas para encadrar determinados actos violentos dentro do esquema do funcionamento da violencia permitida e empregada polos golpistas. Para rematar, gustaríame poñer encima da mesa unha cuestión que a veces esquece, ou al menos non está tan presente na mentalidade colectiva nin nas institucións públicas actuais tanto como nos gustaría. A investigación histórica é fundamental, tal como acabamos de argumentar, e ademais é unha actividade cara. Nos levamos a cabo dito traballo nas horas libres que o noso contrato predoctoral non lo permitía,
pero sen un sustento económico detrás destes traballos non poderían levarse a cabo. Ademais, o esforzo intelectual basado nunha larga formación previa requiere de outros gastos que moitas veces non se contemplan: desplazamentos a arquivos, custes de reproducción, digitalización ou uso dos fondos documentais, xunto un equipo tecnolóxico para poder procesar e xestionar toda esta información. Isto non significa que o máis importante deste premio, desde logo, sexa a cuestión económica, pero sin dúda é un medio que permite desenvolver e levar a cabo a nosa investigación histórica. E nada máis, moitas gracias. Bueno, moitas gracias pola vosa presencia. Vou a decir tres últimas cousas. Unha, que os resultados destes traballos van a ser publicados na revista UME que presentaremos en decembro do ano 2019, do ano do decembro de 2020 ou en xaneiro e febreiro de 2021, e poderedes ler os traballos se vos gustan. A segunda cousa que quero decir é gracias ao Concello das Pontes por dar unha subvención á Asociación UME que nos permite otorgar este premio de investigación, e gracias tamén á Diputación da Coruña por publicarnos a revista UME que editamos todos os anos. E a terceira cousa é agradecervos a vosa presencia, agradecer aos autores, premiados e non premiados pola participación, e nada máis, quedan rematadas estas xornadas e quedades convidados a un viño que vos servirán no soto da Casa do Peso. Moitas gracias.